Os alumnos de Vigo converteron o seu instituto nunha catedral gótica, recreando nas ventas do centro as vidreiras que caracterizan este período artístico. Un xeito distinto e colaborativo de aprender historia da arte. Arte románico é moi fácil de dar aquí en Galicia porque temos moitísimos exemplos, pero do gótico é máis complicado porque temos moitísimos menos. E entón pensamos que sería moi boa idea recrear unha catedral gótica. Este instituto é o ideal para facelo porque temos estes corredores increíbles con solo de mármol, temos unhas ventanas rectangulares e entón é o lugar idóneo para darse conta como era a sensación de entrar nunha catedral gótica. Intentamos facer proxectos nos que a religión este integrada dun modo máis cercano a eles. No gótico era a idea de Deus cando os crentes entraban nas catedrais se sentían cheos de salud divina. A experiencia foi moi divertida, aprendimos un pouco de todo, nos pasamos genial. Ademais aprendimos moito tanto de religión como de plástica. Hai motivos xeométricos, florais, hai incluso algunhas vidreiras máis modernas inspiradas na arte de Henri Matisse, inspiradas na cidade de Vigo, coa ponte de Rande, bueno, o escudo celta tamén aparece por aí. É celofán de papelería e realmente transforma a cor da luz igual cunha vidreira que podemos encontrar nas igrexas góticas. E o que aprenden é a colaborar, a traballar ante as dificultades. Se repartía as tareas, un facía isto, o outro facía outro. Foi agradable porque os compañeiros que eu tiña me caían moi ben. Sacan o mellor de cada un. Fixemos as vidreiras en conxunto, aprendimos a organizarnos mellor. Nos coñecimos mellor e foi moi divertido e creo que o resultado valeu a pena.